A conselleira de Economía, María Jesús Lorenzana, realizou hoxe unha visita ao Parque Empresarial de Pereiro de Aguiar xunto ao seu alcalde e tamén presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor. A visita debíase a petición da ampliación do parque que sairá mañá publicada no DOGA coa aprobación inicial que vai delimitar a súa extensión, accións a realizar e datos concretos que dará paso á súa posterior licitación e o comezo das obras. Sabemos que o parque non vai ca rapidez que todos quixéramos, pero sabemos que os trámites son os que son, e tamén quero felicitar a Xunta por o cambio legislativo que fai que estes trámites sexan moito máis áxiles, porque ca anterior legislación hubiéramos tardado moitísimo máis tempo. Pero este parque non pode esperar, porque hai un factor diferencial e un factor que a provincia de Ourense non se pode permitir, que é perder empresas ou non acoller o crecemento de empresas. Esta ampliación de 232.000 metros brutos ten o 75% do seu chan industrial pre-reservado, é dicir, con documentos en onde as empresas, de xeito formal, teñen manifestado o seu interés directo en instalarse neste parque. Un día importante para Ourense, dende logo importante para Pereiro. A aposta da Xunta por desenvolver solo industrial naqueles concellos que efectivamente, o caso explicaba moi ben o alcalde, teñen necesidade, teñen empresas que están esperando porque exista máis solo onde asentar as súas industrias, é absolutamente firme na provincia de Ourense. Este é un exemplo, o de Pereiro, pero estamos traballando, como saben, en desenvolver solo industrial. A vicepresidenta e ademais alcaldesa de San Cibrao, estamos traballando en San Cibrao, estamos traballando en Xinzo, en Carballiño, é dicir, cremos firmemente que debemos ter un desenvolvemento industrial nesta provincia, un desenvolvemento industrial homoxéneo en toda a comunidade.